As eleccións municipais do pasado domingo deixan dúas lecturas para o Partido Socialista no Concello de Poio. Máis de 400 votos e o mellor resultado do Partido Socialista en Poio. Nese sentido, aumentamos a representación cun concelleiro máis, pero realmente aspirábamos a máis, aspirábamos a alcaldía, e nese sentido tiñamos intención de poder demostrar a nosa capacidade de xestión e demostrar o noso proxecto dende a alcaldía. A veciñanza falou e a asumir o resultado, felicitar ao gañador. O gañador foi o candidato do Partido Popular. Ángel Moldes subiu dos 8 concelleiros aos 10, asinando unha maioría absoluta histórica para a formación. O BNG non aguantou e caeu dos 5 aos 3. O Partido Socialista pasa dos 3 aos 4, converténdose na primeira forza da oposición. Deixamos un pozo de xestión do noso equipo moi interesante. A idea é que nestes 4 anos, no lugar que nos colocou a veciñanza, co noso equipo, cos 4 concelleiros do Partido Socialista, traballaremos arreo polo ben de Poio, facendo a labor que nos encomendaron os veciños, que é a labor da oposición. Facendo balance deste último mandato, a GIS considera que o seu equipo puxo en marcha proxectos fundamentais para o municipio. O líder socialista asegura que dende a oposición velarán pola súa execución. Os proxectos están atados, comprometidos, hai proxectos fundamentais como a depuradora, que é fundamental para o noso municipio, a transformación de todo o frente costeiro de Raxó, os proxectos europeos, que moitos xa están en marcha e outros a piques de empezar, os proxectos da PO 308, transformación de núcleos tradicionais. Hai unha serie de traballo feito que se verá a luz neste mandato, que ten o selo do meu equipo. Concelleiro en Poio dende o ano 2007, cando tamén asumiu o cargo de edil de Promoción Económica e Medio Ambiente, Gregorio Agís non se plantexa retirarse. Durante os vindeiros 4 anos, a oposición do Partido Socialista contará co seu liderado. Os compañeiros me piden que continúe, e a verdade que é unha labor que faremos en positivo e tamén con alegría e con forza.